E esa é unha cuestión. E outra cuestión é que eu creo que o Partido Popular en este momento está a intentar, sin éxito de momento, unha utilización partidista e tendenciosa da situación que en nada beneficia nin o sector da pesca, e, de logo, eu aspiro a que tampouco teña absolutamente ningunha rendabilidade política para o Partido Popular. Polo tanto, eu o que pediría sería ao Partido Popular a responsabilidade necesaria para non intentar facer unha utilización partidista do problema e, ao mesmo tempo, o meu apoio as xustas reclamacións que do sector pesqueiro se están a facer e a necesidade de que o Goberno do Estado reaccione. Eu creo que toda protesta é lexítima se se mantén dentro do orden e da legalidade a que se teñen que ater, e espero que o Partido Popular non incite a facer algo que o sector pesqueiro nunca fixo e que estou seguro que non está disposto a facer.